Seguimos en Con Outra Voz en Radio Voz. Eduard Garza, bo día. Moi bo día, Félix. Seguro que non poucos ointes dirán Eduard Garza a domingo. Isto é raro. Bueno, todo ten explicación. Efectivamente, Eduard Garza é colaborador deste programa os sábados con esa sección que lle reservamos ao pequeno empresario ou autónomo, pero nesta ocasión, o sea, domingo, queremos falar co Eduard Garza, escritor, porque a pasada semana o noso convidado, o noso amigo, presentaba no seu Lugo Mientras esperas a Godot. Non exactamente é o primeiro libro de Eduard Garza, porque, bueno, ten publicado algunhas guías de marketing, pero como ensayo podíamos decir que así a primeira experiencia, non, Eduard? Certo, sempre me din, oye, que non é o teu primeiro libro. Internamente, para min, sí. O que teño publicado son pequenos libros que apoiaban un pouco a miña labor de consultor, en mentor de empresas, en marketing, en vendas, e todas esas cousas, pero realmente o que eu entendo como libro, que libros son todos, pero dentro do meu peto, non dentro do meu peito, este sí, é o primeiro libro, e sobre todo de ensaio, que é o xénero que a min máis me atrae. Bueno, ¿cómo nace a idea de Mientras esperas a Godot? Un viaje hacia la claridad. Bueno, isto foi como, vou dicir, como a boa cociña, non a lume lento, non? Foi despaciño porque isto foi saindo en min un pouco as ganas de comunicar estas inquedanzas que teño, estas reflexións sobre a vida. E basicamente porque, bueno, eu, como moita xente xa sabe, eu fun docente durante moitos anos en etapas tempranas, na ESO, nun colexio na ESO, e despois pasei un pouco máis ao mundo da empresa, non? A dar as miñas consultorías, as miñas mentorías. Pero un mestre, sempre mestre, e ten ganas de comunicar. E tiña necesidade, non, de todas esas, sempre comento así, non, esas conversacións de bar donde arreglamos o mundo, non, pero que se quedan aí, pois son moi produtivas en moitos casos, e eu, bueno, gustoume darlles corpo, darlles espacio, traballalo a nivel profesional, non unha charla de bar, por suposto, pero sí que é importante, bueno, pois dar as túas opinións, as túas visións, sobre estas cuestións para que a xente pense, porque como ben sabes, Félix, eu nin quero dogmatizar, nin quero decirlle a ninguén o que debe ser, senón o que te sei diante para pensar e buscar a túa solución. Tempos de reflexión, ou mellor dito, unha búsqueda de reflexión en tempos de pouca, non? De pensar o mínimo de mensaxes efímeros e curtos, casi valeiros, non? Si estamos no mundo da inmediatez, no mundo de quero solución xa, de preguntarle a ChatGPT simplemente a resposta que quero e non inmiscuirse na investigación, na búsqueda, na reflexión sobre todo, donde sale realmente o coñecemento e as boas ideas. Digamos que ese mundo inmediato, ese mundo que nos dan as cousas feitas, tamén é un mundo que máis nos manipula, porque non decidimos nós, senón que collemos aquelas solucións, por decirlo entre aspas, que nos ofrecen determinados colectivos e que nos aceptamos sin cuestionar. Despois, cando cheguemos ao final do camino, en camiño, igual temos que mirar para atrás e decir, oye, pois equivoqueime, non? Pois vamos a buscar a forma de poñer un contrapunto. É importante na vida ter algún contrapunto para que a xente vexa que hai outras formas de facer as cousas. E quen é Godot? Preguntarase a audiencia. Bueno, Godot, como todos sabemos, pola obra de Beckett, é un ente, é un algo que non chega nunca. Beckett dicían que Beckett que eso era Deus, pero el negou no, pero sin embargo os expertos dicen que sí. Eu realmente entendo a Godot como un exemplo de, cando falamos sempre, sempre dixen, cando veía a alguén que estaba agardando sin sentido, simplemente aí na zona de confort, dixen, oye, esta xente que é o que está facendo, me preguntaban, e eu respostaba, está esperando a Godot. Godot representa a donde debemos ir, pero o libro que pretende que camiñemos hacia él, porque agardando por él, pois ali estamos, el non ven, temos que ir un pouco hacia él. Entonces, eu creo que Godot é ese sitio onde temos que ir. Bueno, son reflexións as que acompañan esta publicación que, claro, son tamén parte da identidade dun. Isto é innegable, non, Eduard? Está claro, é dicir,
todo este tempo que eu maquinei escribir, non? Dicir, bueno, pues isto teño que comunicalo, porque eu doulle moitas voltas a todas as cousas, eu interrógome moito, a zona de confort non é o meu hábitat natural, eu necesito moverme, necesito facer algo máis. A min as cousas feitas está ben, depende para que, pero gústame entender todo por que o fago e por que o facemos en xeral, non? Entonces eu sempre tiña esa inquedanza, non, de comunicar, de decirlle a xente, oye, isto é o que eu penso, non, isto é o que eu sinto. Claro, eso hai que documentalo, hai que facelo ben, non é dicir, o que falábamos antes, non é unha charla dun bar tomando unha cervexa. Entonces, bueno, pues, como mestre que son, como investigador que son, pues fixen esa investigación, busquei un pouco donde están esas claves do que ven por diante, están no pasado, o pasado non cambia, é dicir, os problemas da humanidade son sempre os mesmos, o que pasa é que van cambiando de ropaxes, non? E dai, entendo que son unhas claves, ou para min son claves, e quixeras poñer a disposición do que queira lelo, no sentido de que saque as súas propias conclusións, porque eu insisto, loito contra o dogmatismo e, por tanto, o que non quero dogmatizar, simplemente quero poñer ferramentas, como faría calquer mestre cos seus alumnos, para que esas persoas cheguen ás súas propias conclusións e tomen as súas propias decisións. Podríamos decir que tamén, non sei se un obxectivo, pero detrás desta publicación está un mellor entendemento. Xusto. Básase fundamentalmente en que, en base ao coñecemento, podemos entender tamén os outros, entender o mundo, entender os mecanismos, que se cadra nos van a dar unha visión distinta da polarización que estamos recibindo por parte de todos. É dicir, hoxe temos que ser o do Barcelona ou do Madrid, hoxe temos que ser socialistas ou do outro lado de dereitas, é dicir, pero non só somos dese lado, sino que estamos en contra dos outros. De feito, se utiliza moito en marketing, ou eres de Apple ou eres de Windows. O de Entonces, Android, non? o de Android tamén no caso dos teléfonos, ou Apple ou Android. É dicir, temos que defender o que nos gusta, pero estás aí metendo un toque de temos que tamén estar en contra do que non é o que nos gusta a nosotros. E, por tanto, eso non é natural. Eso é unha forma de manipular. Entón, o que sí temos que intentar é ter a empatía co resto do mundo, saber que cousas lles doen, que cousas lles moven, e intentar entendelos e, sobre todo, chegar ao que tú dis, Félix, a un entendemento. Se estamos de acordo en entendernos e respetarnos, todo vai nos ir moito mellor. E estamos indo cara a un mundo que vai hacia outros lados e temos que evitalo lo máximo posible. Cando menos escoitarnos, non? Despois podremos estar de acordo ou non, pero darlle o outro a capacidade de explicarse, non? E despois poderemos chegar a un entendemento, pero o respeto polo que pensa distinto, non? Que é algo, efectivamente, do que adoece, pois, a actual situación social, política, de todos os eidos. Bueno, onde podemos atopar mientras esperas a Godot? Bueno, pues mientras esperas a Godot, podrá atopar en todas as plataformas, poderlo utilizar en a Casa do Libro, en Amazon, no Corte Inglés, en las librerías, creo que a maior parte das que hai en España, ao longo de España, tamén en Hispanoamérica. En Lugo, donde son eu, pois está xa nas bibliotecas, nas librerías xa están físicamente, xa levan uns días tendo. Tamén está, que a min, quero agradecer á Biblioteca Pública de Lugo, que me deu a oportunidade de presentar ali, e deixei uns exemplares ali, porque tamén entendo que se alguén o quere ler, facelo de xeito que non lle custe, e parece importantísimo que o saber non custe cartos, pois ali está a vosa disposición a Biblioteca Provincial de Lugo, e pouquiño a pouco va estando en algunha máis. Que editora está detrás de Mientras esperas a Godot? Pois está Caligrama Editorial do grupo Lantia, e teño que dicir que é a primeira vez que publico de xeito profesional. Eu dinlle moita importancia a este libro e non quería ir do que xa sabía, quería facelo de xeito profesional, e foi impresionante, foi maravilloso o respeto que tuveron por min, ou que os pasos que fomos dando, pero a min co que me quedo é co que aprendín. Eu de todo que me pasa intento aprender, e a verdade é que traballar con esta editorial é un aprendizaxe
que necesitaba, que me encantou, que acadei e que seguirei. Cada día vou descubrindo novas cosas e pareceume interesantísimo traballar, como sempre digo, de mans de xente profesional. E xa para rematar, Édora, a pasada semana en Lugo, pero creo que te xa axendada algunha outra presentación. Podemos dar conta dela? Sí, en principio teño xa axendada en Taboada porque é a miña segunda casa. Eu, bueno, como xa moita xente sabe, o que nacer nacín en Cuba, pero a vaca paceu en Galicia desde o ano 70 e foi en Taboada donde sempre vivín hasta que pasei a Lugo poucos anos despois, pero todo o que son veráns, fins de semana, ademais, pois na miña casa familiar xuguei a fútbol no Taboada, teño moito cariño ao pueblo, ao fútbol, e a toda a xente dali. Entonces, primeiro lugar onde quixen facelo foi en Lugo, porque é onde estou vivindo, pero é que o segundo lugar ten que ser Taboada, sin lugar a dúbidas. Será o 13 de outubro. E despois teño xa medio planificadas algunhas, pero vamos, non temos datas, pero sí que por Galicia en diante de momento imos facer algunha presentación máis. Bueno, pois cando teñamos preto de nós esa presentación, eu recomendo que a xente asista, escoite a Eduard Garza en directo, en vivo, non como agora, a través das ondas, todo o que ten que decirnos en torno a esta publicación mientras esperas a Godot un viaje hacia la claridad. Eduard, como sempre, un placer estar contigo, moitísima sorte con este libro e parabéns. Moitas gracias, Félix, moitas gracias por estar ali na presentación, por acompañarme, por as túas palabras, chegaronme ao corazón e, sobre todo, tamén por darlle visibilidade a este libro que acabo de sacar e que teño postas as maiores ilusións. O placer é mutuo. Seguimos Con outra voz.